A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza segue adiante coas súas mobilizacións logo de pasar a noite pechados no Hospital Comarcal. Demandan unha reunión co xerente da área sanitaria de Santiago de Barbanza e co director do hospital para abordar a situación real das listas de agarda. Que tal, saúdos? Finalmente, a Xunta construirá 13 vivendas públicas no barrio da Parda de Pontevedra. Nun primeiro momento estimábase que serían 11. A promoción desenvolverase nunha parcela de case 540 metros cadrados cedida polo Concello. O Grupo de Historia da Universidade de Santiago presenta en Rianxo os resultados da escavación desenvolvida no cemiterio das Ados, aínda que a busca concluíu sen achar os restos de Manuel Piñeiro Abeijón e Francisco López Pérez. Os traballos sacaron á luz unha antiga necrópole medieval. Detido unha persoa en Pontevedra por agredir un axente da policía local despois de intentar tragar o tícket co resultado da proba de alcolemia. O individuo forcexeou co axente, dando varias puñadas a ese policía e agarrándose ás súas pernas coa intención de tiralo ao chan. O Tapea Apoio acenderá os seus fogóns do 1 ao 17 de maio. A iniciativa segue medrando, acadando nesta terceira edición os 28 petiscos e a participación de 23 establecementos de todo o Concello. As tapas terán un prezo único de 4 euros. A proposta, ademais, repartirá 10.000 euros en premios. E Boira acollerá este sábado a 38ª edición do Gran Premio de Promoción Ricardo Ribeiro de Ciclismo. A proba está organizada polo Club Ciclista Barbanza e entre as distintas colaboracións figuran a Federación Galega de Ciclismo ou o propio Concello. Vai dirixida ás categorías dende promesas a júnior, incluindo tamén ciclismo inclusivo. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E arrancamos as novas falando das listas de agarda na sanidade pública. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza segue adiante coas súas mobilizacións pola falta de resposta á súa solicitude de reunión co xerente da área sanitaria de Santiago de Barbanza e co director do Hospital Comarcal para abordar a situación real das listas de agarda. Esta pasada noite, de xoves para venres, decidiron dar un paso máis e pecharse de xeito pacífico dentro do propio centro hospitalario para continuar coas súas reivindicacións. A súa intención é continuar coas concentracións ata que os reciban. Reclaman transparencia nas listas de espera para que se publiquen tamén as demoras para as segundas consultas, algo que, segundo indican dende a plataforma, actualmente non se dá, a pesar de que están obrigados a facelo. E o PSDG denuncia a grave situación das listas de agarda tamén na área sanitaria de Pontevedra. As portas do Centro de Saúde Virxe Peregrina, Paloma Castro e Iván Puentes criticaron a mala xestión da Xunta. Así, destacaron que as demoras para acceder a probas diagnósticas poden acadar os 500 días. Tamén destacaron o incremento da lista de agarda para a cirurxía, que dende a pandemia medrou un 70%. O PSDG alerta do continuo incremento das listas de agarda que se está a dar na área sanitaria de Pontevedra. Para os socialistas, o complexo hospitalario pontevedrés está a sufrir unha alarmante situación de colapso sanitario. A sanidade sigue colapsada, en relación á atención primaria sigue a xente con dificultades para conseguir unha cita en tempo razoable, a presión asistencial pois cada día medra máis, pero a isto se suma algo que queremos denunciar hoxe, que é tamén a espera que existe pois nas especialidades, o incremento de tempo de espera en cada unha das diferentes especialidades, que fai que esta situación, os tempos acumulados, pois teña unha maior gravidade. E a Xunta pois segue a mirar para outro lado, aínda que é perfectamente consciente desta situación.
medicación. Tomando como referencia a pandemia, apuntan que a agarda para unha consulta especializada se incrementou nun 57%. No caso das cirurxías, falamos dun aumento de case o 70%. Ademais, as demoras para acceder ás probas diagnósticas poden acadar os 500 días, no caso do servizo de otorrinolaringoloxía, ou os 100 para facer unha ecografía. A sanidade, pois, creemos que non pode estar en lista de espera porque non estamos falando de números senón de persoas e da súa saúde. E detrás de cada unha destas esperas, pois, hai historias, hai enfermidades, hai agravamentos que poderían, pois, incluso paliarse ou mellorarse foran asistidas nun tempo razoable. Non podemos normalizar que acceder a unha consulta pois dependa ou a unha intervención ou a unha consulta dun especialista pois dependa da paciencia de unha persoa ou do que estea disposto a gastar nunha consulta privada, porque a sanidade ten que ser áxil e accesible. Os socialistas desbotan o discurso da Xunta de Galicia que emprega o argumento da falta de facultativos para explicar os problemas do sistema sanitario público. No seu lugar falan dunha mala xestión sanitaria. Creo que tamén unha falta de planificación, de xestión e de recursos económicos tamén non destinados á sanidade. O certo é que nunca tantos médicos houbo formados como temos neste momento, e o problema non só é de médicos, é de todas as especialidades en xeral, non? Pero e nunca tantas listas da agarda tivemos como tivemos neste momento, non? Castro anunciou que o PSDG levará unha batería de preguntas ao Parlamento de Galicia para que a Xunta dea conta das medidas que ten previsto adoptar. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Seguimos con máis novas. Este venres pasarán a disposición xudicial nos xulgados de Caldas a decena de detidos no marco da última operación antidroga desenvolvida no Salnés. Este operativo conxunto da Garda Civil e da Policía Nacional incluiu rexistros en Vilagarcía, A Illa, Vilanova e Caldas. Neles incautáronse 10 kilos de cocaína e un de heroína. Dende a Fundación Galega contra o Narcotráfico destacan o golpe que supón esta operación para a distribución a nivel intermedio. Salientan a importancia de incrementar a presión policial e xudicial nos grupos criminais que traballan a ese nivel. Este é un exemplo claro desa distribución intermedia que todo o que chega pola costa logo trata de distribuirse, queda unha parte en Galicia, que é o que estamos vendo, precisamente esta distribución de mercancía que quedou en Galicia como parte de pago de unha descarga máis grande e agora trátase de distribuir desde Galicia ata outras localidades, outras áreas de España. Entón, o tráfico medio é tremendamente importante conseguir ser eficaces neste aspecto e incrementar a presión policial e xudicial, non? Esperemos que o percorrido xudicial chegue a bo término. En Pontevedra, detida unha persoa por agredir un axente da policía local despois de intentar tragar o ticket co resultado da proba de alcolemia. Foi o pasado 18 de abril, ás 6 da tarde, na rúa Eduardo Pondal. A patrulla acudiu a un accidente de tráfico e durante as entrevistas cos implicados, os policías observaron que un deles presentaba un evidente estado de embriaguez. Tras arroxar un resultado positivo na proba de alcolemia, a persoa adoptou unha actitude agresiva. Tentou rachalo o ticket impreso polo etilómetro, chegando a introducilo na boca. Acto seguido tirouse o chan, levando un golpe no nariz. Cando os axentes trataron de axudar a incorporarse, comezou a forcexear, dando varias puñadas a un dos policías e agarrándose a unha das súas pernas coa intención de tiralo ao chan. Finalmente esta persoa foi detida por agredir un axente da autoridade e pola presunta comisión dun delito contra a seguridade viaria ao conducir baixo a influencia de bebidas alcohólicas, superando as taxas legalmente permitidas.
Finalmente serán 13 e non 11 as vivendas públicas que a Xunta construirá na Rúa das Devesas, no barrio da Parda, en Pontevedra. A promoción desenvolverase nunha parcela de case 540 metros cadrados, cedida polo Concello, e terá unha superficie de case 2.600 metros. Vivendas de promoción pública construídas pola Consellería de Vivenda, para que nos entendamos, e que está o proxecto presentado e estaban pendientes desa conformidade do Concello para que inicien as obras cando consideren convinte. O novo edificio contará con soto con 13 prazas de garaxe, zona de estacionamento de bicicletas e almacén comunitario, 3 plantas e baixo cuberta. Tamén haberá rochos. A obra conta cun orzamento de 2,4 millóns de euros. Con este novo inmoble serán 301 as vivendas sociais que a Xunta porá no mercado en Pontevedra ata 2028. Delas, 104 localizaránse en parcelas cedidas polo Concello nos barrios de Valdecorvos, A Parda e Tafisa. E o BNG de Ribeira urxe a Portos a proceder á retirada do Aguadi, o buque incendiado en setembro pasado no peirao comercial da localidade. Pero os nacionalistas, o barco é un risco ambiental e debe ser retirado do porto ribeirense, xa que se vai ao fondo pode verter todo o combustible que aínda almacena no seu interior. Un barco que sufría un incendio no pasado mes de setembro e que a día de hoxe non hai ningún tipo de movemento de Portos de Galiza para que este barco saia do porto comercial de Ribeira. É unha situación lamentable que temos que facer unha crítica contundente porque xa ten acontecido co Letel, todas as persoas de Ribeira se acordan dese barco que acabou no fondo da dársena de Ribeira durante meses ata que despois se reflotou e se sacou. Queremos, dentro do BNG, que non volva a pasar un afundimento como ese e, por tanto, queremos que se retire canto antes o Aguadi, porque é un risco para o propio Porto de Ribeira e tamén é un risco ambiental porque aínda garda moito combustible que pode ser derramado á ría. O grupo Istagra da Universidade de Santiago presenta en Rianxo os resultados da escavación desenvolvida a finais do pasado ano no cemiterio de Asados, aínda que a busca concluíuse en achar os restos de Manuel Piñeiro Abeijón e Francisco López Pérez. Os traballos sacaron á luz unha antiga necrópole medieval. A solicitude das propias familias do boirense Manuel Piñeiro Abeijón e o rianxeiro Francisco López Pérez, asasinados polo franquismo, o grupo Istagra da USC, da Manda Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, realizou unha intervención no cemiterio de Asados. Manuel Piñeiro Abeijón foi detido o 14 de agosto do 36 e foi asesinado, segundo a información que nos pudemos recoller, no alto de Paredeagua, e enterrado en Asados. Esa era a nosa idea, por iso íbamos aí. A outra persoa, a outra víctima, era Francisco López Pérez, que foi detido o 12 de setembro do 36 e foi executado, e tamén tiñamos, digamos, esta mesma idea de que ambos corpos foron abandonados e posteriormente trasladados ao entorno do cemiterio parroquial de Asados, non? Tras unha fonda labor de documentación previa, os investigadores determinaron unha superficie duns 20 metros cadrados onde se concentraron as excavacións. Xunte toda esta análise documental, o traballo de campo tamén constituíu unha peza central da investigación. Incluía a prospección inicial do cementerio, que, sempre imos acompañados dos compañeiros de arqueoloxía. Tamén delimitamos a área de estudo, non? E a observación directa das estruturas funerarias tamén é importante, e analizar a evolución do espazo ao longo do tempo tamén é importante, porque así vemos como se foi transformado, non? Todo o adro, todo o cementerio. No transcurso dos traballos desenvolvidos entre o 27 de outubro e o 7 de novembro non se acharon os restos dos dous represaliados, aínda que as excavacións permitiron identificar 2 fosas e un resto de cerámica da época medieval, que suxiren a existencia dunha antiga necrópole. Dadas as características das fosas, non é dado a ausencia de restos óseos, consideramos que esas fosas eran o suficientemente antigas para que os restos óseos tuveran desaparecido. Tamén xunto con eso localizamos un fragmento de cerámica que unha vez analizado podemos encadralo en época medieval, Entonces fomos conscientes de que estábamos ante unhas fosas, pero
moi antigas, históricas. A falla de resultados con respecto á localización das súas vítimas non supón ni moito menos un punto e final, posto que a análise documental e o traballo de campo indican que os restos poderían atoparse noutros puntos do cemiterio ou mesmo no exterior do recinto. Os investigadores fixeron entrega tanto ao Concello de Rianxo como á Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica dun exhaustivo informe que sirva como punto de partida no caso de retomar a busca nun futuro. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos do Brun Fest que se vai celebrar na parroquia rideirense de Artes os días 8 e 9 de maio. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Consellería de Sanidade incorpora ao Hospital do Barbanza un novo profesional de farmacia. A medida que beneficiará unhas 300 persoas permitirá potenciar a dispensación hospitalaria de medicamentos, evitando que os pacientes desta área teñan que desplazarse ata os hospitais de referencia en Santiago. O Centro Hospitalario Barbanzán asumirá a partir de agora a atención farmacéutica de enfermidades autoinmunes como a de Crohn, patoloxías neurolóxicas como a esclerose múltiple, enfermidades infecciosas como os antirretrovirais ou doenzas raras como a fibrose quística. E os concellos de Noia, Outes e Lousame impulsarán conxuntamente un novo obradoiro dual de emprego durante este ano 2026 tras a concesión dunha subvención por parte da Xunta que ascende a algo máis de 520.000 euros. A proposta formativa prevé a contratación dun total de 20 alumnos traballadores destes tres municipios. O proxecto, que se desenvolverá durante un período de 9 meses, enfocarase a formación en actividades auxiliares en aproveitamentos forestais e conservación de montes e permitirá aos tres concellos poder desenvolver actuacións de mellora no ámbito forestal e medioambiental en distintos espazos municipais. As persoas interesadas en participar deberán estar empadroadas en Noia, Outes ou Lousame e requisito imprescindible tamén inscribirse como demandantes de emprego no Servizo Público de Emprego Estatal. O Tapé Apoio acenderá os seus fogóns do 1 ao 17 de maio. A iniciativa segue medrando, acadando nesta terceira edición os 28 petiscos e a participación de 23 establecementos de todo o concello. O certame inclúe dúas modalidades de tapas, as creativas e as tradicionais, todas elas a un prezo único de 4 euros. A proposta, ademais, repartirá 10.000 euros en premios. Maio arranca coa gastronomía como gran protagonista no Concello de Poio. Do 1 ao 17 do mes que ven celebrarase a terceira edición de Tapé Apoio. Hoxe presentamos esta terceira edición, que é unha invitación aberta a percorrer Poio, tapa a tapa, parroquia a parroquia, probando cousas novas e cousas de sempre, con toque como o que só sabedes darlle vos, os nosos restauradores e hostaleiros, un convite extensivo a todo o mundo. A cita segue medrando, acadando este ano 28 petiscos e 23 locais participantes. Dende a organización poñen en valor a implicación do sector hostaleiro para darlle forma á iniciativa. O éxito do Tapé Apoio nesta terceira edición o podemos ver aquí reflexado. É dicir, eu creo que o gran éxito de Tapé Apoio é o que hoxe podemos ver aquí, que é o traballo en conxunto, a solidaridade e, sobre todo, saber que ao final o feito de que poidamos traballar coas mesmas sinerxias vai a beneficiar en todo o mundo. Con Pepe Solla e Pepe Vieira como padriños desta edición, o Tapé Apoio serva ademais de elemento dinamizador da economía local fora da tempada alta. Sabedes que entre a Semana Santa e a tempada alta de verán, pois hai aí uns meses un pouco complicados tamén para a hostalería, e parecenos importantísimo que este tipo de iniciativas se reflictan en datas en donde máis o necesitades o sector hostaleiro e de restauración da provincia de Pontevedra. A Deputación de Pontevedra colabora con esta iniciativa canda a Xunta. A Estrategia 2030 de Turismo de Galicia ten un dos capítulos máis importantes na gastronomía. A gastronomía atlántica, o produto local, o favorecer o desenvolvemento de iniciativas
nos diferentes concellos. No Tapea Poio hai dúas modalidades de etapas, creativa e tradicional, todas a un prezo único de 4 euros. O certame volverá a repartir importantes premios para as creacións máis votadas polo público e para as mellor valoradas polo xurado. Ademais, tamén haberá premios pro público valorados en 6.000 euros achegados polas entidades colaboradoras. En total, 10.000 euros en premios entre público e restauradores. E conmemoramos tamén aquí nas Novas, como non, o Día do Libro. Manuel Losada vai presentar este venres no Souto de Rubiáns as súas dúas últimas novelas. A intriga e o misterio están garantidos tanto en El eco de las aguas como en La sombra de Carmen, segunda entrega dun relato ambientado en Boiro. Aínda que a súa paixón pola literatura estivo presente dende ben neno, foi o traballo de Manuel Losada como escolta de vítimas de violencia de xénero o que lle animou a escribir sobre a súa propia experiencia. O mundo da escritura veu unha vez que eu deixín de ser escolta. Eu era escolta de vítimas de violencia de xénero e antes de abandonar o servicio, pois quixen deixar plasmado o que sería vivir cun escolta, as pautas de seguridade, como enfrentarse á vida día a día e demais. Collinlle o gusto a publicar. E tamén é verdad que tiña unha serie de obras no escritorio do ordenador e, bueno, pois vamos a presentalas a ver que pasa. E, bueno, tuveron éxito. Conta no seu haber cunha dúcia de publicacións entre as que destacan as novelas de suspense cun ritmo trepidante que manteñen enganchado o lector de principio a fin. Dentro do que o misterio, penso que todo, é dicir, son dous libros totalmente distintos, pero sí podíamos decir que é unha trama na que non hai lapsus, non hai paréntesis, é dicir, empezamos do misterio desde a primeira página hasta o final. Que podemos ofertar? Pois misterio, suspense, intriga. As reseñas que teñen todas as miñas novelas, gracias a Dios, son boas, é dicir, sempre todo o mundo di que non hai exceso de palla, é todo como a trama moi ben enlazada, e por outra banda, pois a xente que empeza parece ser que a ten que terminar. Teño novelas de 350, 360 páginas e xente que acabou nun solo día, a mí pareceme demasiado, non? Pero xente que lle gusta ler, que se enganchou e que non pode soltar. Tras a presentación das súas dúas últimas obras mañá a 7:30 no Souto de Rubiáns, Manuel confía en poder facer tamén o propio en Boiro, onde transcorre íntegramente a trama de La sombra de Carmen, con personaxes e escenarios perfectamente identificables para os boirenses. A outra foi presentada no Pazo de Goiáns, a verdade é que foi unha presentación espectacular, nun enclave idílico dos que pode ter Boiro, ten moitos, non? Pero o Pazo de Goiáns ten para min un cariño especial, non? Entonces, eu fixen unha solicitude ao Ayuntamiento por sede electrónica solicitando presentar no Pazo de Goiáns esta segunda obra, repito, cuya trama en Boiro con personaxes reais de Boiro e demais, non recibín resposta pola súa parte. Entonces, bueno, casi no mismo tempo fixen a solicitude en Vila García e contestaron os 2 días. E a Consellería de Educación de Ribeira aproveitou esta xornada do Día do Libro para proceder á entrega de premios da quinta edición do concurso escolar de deseño de marcapáxinas. O certame tivo como gañadora a Sabela González Martín, alumna de sexto curso de primaria do Colexio de Olveira. Nun acto celebrado na propia Biblioteca Municipal, o que asistiu a Edil Nuchabrión e tamén os compañeros de clase da gañadora, procedeuse á entrega do premio, que consiste nun lote de libros e un diploma. O debuxo gañador, que representa un gato abraiado mirando un estante cheo de libros, imprimirase en formato de marcapáxinas para repartir dende a propia Biblioteca Municipal. Seguimos en Ribeira. A Parroquia de Artes volverá a converterse en capital do folk galego co Brón Fest, que se vai celebrar os días 8 e 9 de maio. Xunto con numerosas agrupacións tradicionais de toda a comarca, participarán nesta terceira edición figuras destacadas como Mondra e Luís Prego. O programa do Bruón Folk Fest arrancará xa o venres día 8 cunha mesa redonda sobre a comunicación. Vai ser o festival, como sempre, ca habitual mesa redonda, na cal vamos a tratar como homenaxeada este ano no Día das Letras Galegas. Begoña foi comunicadora,
vamos a dedicar a temática principal da mesa redonda, vai versar sobre eso, sobre a linguaxe, a comunicación, as formas de comunicar. Vamos a ter a técnica municipal de normalización lingüística e vamos ter a un campaneiro que nos vai a falar de como se comunicaba antigamente cas campanas. Unha vez rematada, dará comezo a música co espectáculo de Liantes e Amigos, no que tomarán parte prácticamente todas as agrupacións do municipio. A xornada rematará co concerto dos Five Pipers e unha queimada. O sábado será o día dedicado aos máis cativos co Bruonciño, que albergará obradoiros, actuacións infantís a cargo de Cep Fantasma e Pacolas, un parladoiro con Mondra e un taller pedagóxico a cargo de Paula Pérez, entre outras moitas actividades. Un festival familiar, pensado tamén pois en todos os públicos, desde os máis pequenos ata os máis maiores, en empapar, en ensinar, en contar pois a historia, a tradición da nosa música, do noso baile, dos nosos instrumentos, poñer en valor pois tamén o que é pois todo a reciclaxe, o medio ambiente e sobre todo facelo pois desde a orixe de como se, do que ten que ver coa cultura e da tradición, pero tamén desde a orixe do territorio, que neste caso pois é a Parroquia de Artes. Xa pola noite a música tradicional volverá a ser protagonista con Faltriqueira, Ardentía e Ramalleira. Ramalleira, que vai ser o grupo que cerra as actuacións da noite, é un grupo que nos fai moita ilusión ter aquí por unha razón. Son músicos que aprenderon a tocar gaita, pandereta, tanto Miguel como María Ramalleira, en Madrid, en escolas de asociacións que se fan ali para que a xente que todos sabemos, non? Ás veces por traballar temos que marcharnos a outro sitio, pois non perdan a súa raíz e poda manter esa conexión coa súa orixe. Como xa é habitual, os participantes entoarán o himno Bruón para despedir o festival. Durante as súas xornadas haberá postos gastronómicos e food trucks no recinto habilitado o carón do centro recreativo. Xa se pode visitar en Cambados unha nova edición de Saudarte. Trátase dunha mostra impulsada pola Fundación Galega contra o Narcotráfico, coa que se pretende fomentar o ocio creativo entre a rapazada, unha forma de afastar os máis novos do mundo da droga. A exposición está composta por 25 pezas. Poderase visitar ata o 20 de maio. Arte Saúde banda man un ano máis na mostra Saudarte que xa se pode visitar en Cambados. Trátase da 18ª edición desta iniciativa impulsada pola Fundación Galega contra o Narcotráfico para fomentar entre a rapazada hábitos saudables lonxe do mundo das drogas. Para promover o que a nós nos parece un factor diferencial en materia de prevención de consumo, que é promover a actividade cultural, artística, etc. Nós temos na Fundación dúas palancas coas que facemos prevención. Unha é o deporte, por iso temos os torneos e outras iniciativas dese xeito, e agora estamos a falar da outra das teclas que tocamos, que é a actividade cultural, artística. A mostra foi parada este ano na Casa da Calzada por mor das obras de rehabilitación de Pazo Torrado. Con esta iniciativa colabora o Concello de Cambados, que destaca que con Saudarte se fomenta o ocio intelixente. É unha iniciativa de moito valor, de moito valor social, a aposta por ensinar que dende a cultura, dende outros ámbitos se pode ter marxen para a creatividade, para a realización persoal fora do mundo das drogas, que é o mundo fácil. Nós, como sempre, estamos encantados de recibilos aquí, terán as portas abertas. A exposición está composta por 25 obras creadas con distintas técnicas. Parte destes traballos foron elaborados na Academia de Pintura José Ramón Costa, que colabora con Saudarte. A mí me complace simplemente a chegar aos rapaces e que sean conscientes e maduros para transmitir tanto as ideas que aquí se queren conseguir como as súas propias. 21 rapaces e rapazas plasmaron o seu talento e creatividade nesta exposición que, como é habitual, está comisariada por Augusto Guedes. É un placer moi grande poder ver obras colgadas significativas que nun futuro vaya usted a saber que podería chegar a ter unha significación moito máis importante, non? O primeiro, todo o mundo cando colgan todo o mundo, os grandes pintores, etc., o primeiro que fan é colgar unha obra. E a partir de aí vamos crecendo, se vai crecendo e pódese chegar a ser un gran pintor, un gran artista. Saudarte poderase visitar ata o 20 de maio.
E falando de arte, a Illa do Cobo en Pontevedra conta dende este xoves con dúas novas esculturas, O peso da memoria de Idoi Acuesta e Mirando inacabable de Soledad Penalta. Son as dúas obras que xa se poden contemplar neste espazo aire libre. Trátase de dúas pezas de granito. Foron presentadas este xoves no marco da 32ª edición da Bienal de Arte celebrada o pasado verán. As dúas creacións sumanse ás 12 esculturas que xa formaban parte deste proxecto de arte na paisaxe pioneiro en España. Mirando inacabable de Soledad Penalta é unha escultura monumental que apunta ao infinito a través dunha sucesión de formas modulares en granito que remiten vagamente á xeometría de avións de combate. O peso da memoria é unha figura de pedra de máis de 3 metros de altura que Idoi Acuesta pensou expresamente para ella das esculturas. A súa forma lembra un corpo humano en tensión, como se tentase avanzar, manterse erguido ou alzar a voz. Varias cordas de cor vermella envólveno por completo, inmobilizando. No acto, o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, Rafa Domínguez, lembrou que o organismo provincial xa está a traballar na edición de 2027 da Bienal e que despois haberá que preparar tamén as do 29 e o 31. E antes de rematar ciclismo, Boiro acollerá este sábado a 38ª edición do Gran Premio de Promoción Ricardo Ribeiro, a proba que está organizada polo Club Ciclista Barbanza en colaboración con diversas entidades, entre elas a Federación Galega de Ciclismo ou o propio Concello. Vai dirixida ás categorías dende promesas a júnior, incluindo tamén ciclismo inclusivo. Uns 250 corredores de diferentes clubs de toda Galicia, incluindo tamén un chegado de Gran Canaria, participarán na 38ª edición do Gran Premio de Promoción Ricardo Ribeiro, que terá lugar este vindeiro sábado. A proba, todo un clásico do ciclismo na comarca, está organizada polo Club Ciclista Barbanza e a Federación Galega de Ciclismo, en colaboración con diversas entidades, entre elas o propio Concello. En competición, todas as categorías base, dende promesas a júnior, incluindo tamén ciclismo inclusivo. Vamos a ter unha participación de máis de 250 nenos e nenas, é unha participación moi alta para ter en conta neste tipo de probas e, sobre todo, dende a Federación Galega de Ciclismo, que queremos poñer en valor o vou facer 38 anos desta proba e, sobre todo, de deporte de escolas, de deporte de formación, porque fai pouco pasaba o Gran Camiño, fai pouco vamos a ter tamén probas da Volta Ciclista a España Femenina, que vai salir o 3 de maio de Marín, vai dar comenzo con 4 etapas en Galicia, pero para que haya nenos e nenas que directamente podan chegar a esas grandes probas, Volta a España, Volta Ciclistas, como Gran Camiño, ten que haber escolas, ten que haber xente que forme a estes deportistas e, sobre todo, xente que forme persoas. A proba arrancará a partir das 3:30 da tarde, con saídas dende a praza de Aboqueira de Anegral, con percorridos e horarios distintos para cada unha das categorías en competición. Dende o Concello destacaron a importancia desta proba e a aposta que se fai por potenciar o deporte en xeral no municipio, especialmente nas categorías base. Animar a veciñanza, non solamente de Boiro, sino dos arredores, para que se acerquen a Boiro o vindeiro sábado. Vai ser un evento deportivo moi atractivo, onde van participar distintas categorías, tanto masculina como femenina, nenos e nenas. Esperemos que todo transcurra baixo a seguridade. Creo que a previsión meteorolóxica é boa para o sábado, o cal é importante tamén, porque este deporte, ademais, igual que todos, pero en este, si cabe un pouquiño máis, depende moito da climatoloxía. Na proba, que será valedoira para a Copa Galicia do Porvir na categoría cadete, farase tamén unha pequena homenaxe a Samuel González, campeón galego de ciclocross, atropelado o pasado domingo en Mondariz, mentres adestraba. Está recuperando satisfactoriamente, queremos enviarlle todo o ciclismo galego en todas as probas que vamos a ter este fin de semana. Pois un minuto de aplausos e mensaxe para ele e para a súa familia. Pois folles todo pola nosa banda, máis información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, o programa Orixe e Calidade, centrado no sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.